Vou explicarvos agora cales son os cinco reinos nos que dividimos a todos os seres vivos e, e para facer isto temos que atender a, a varias, varias aspectos para facer estas divisións Dos deles, e que vemos moi rapidamente aquí eh, na diapositiva que vos trouxen eh? se os organismos son autótrofos ou heterótrofos Que, que son organismos autótrofos? Pois o día a propia palabra que temos aquí Auto, propio e trofo alimento, es decir, os autótrofos fabrican o seu propio alimento. Que seres vivos son esses? pues van a ser os que realizan a fotosíntese, aínda que habrá unhas bacterias que tamén eh, no canto de aproveitar a enerxía do sol, aproveitarán eh, enerxía a enerxía de, de racións químicas, pero vos que coñecedes? pues coñecedes as plantas, as algas, microalgas, do plancton que xa falamos en clase, ¿de acordo? Dónde están? Pois pues están aquí. Vale, seres autótrofos, como esta microalga, un fieito, un brión, o brión en castelán, lembroubos que é o musgo, eh? Plantas, etc. Ademais, podemos atender a a mobilidade, se se moven ou non. E como podedes imaginar, as plantas, aínda que vimos exemplos de mobilidade coas nastias e tropismos, principalmente pues no se caracterizan por sair correndo, de acordo, a diferencia de estes que temos aquí, aínda que cuidado, temos aquí os fungos que non teñen movimento de acuerdo. Entonces, atendendo a autótrofos temos este grupo e atendendo a heterótrofos temos este grupo de aquí. No grupo dos heterótrofos que temos aquí o home, temos unha medusa, temos un cocomelo temos unha miñoca, temos unha multirrelesiosa, unha medusa, etcétera. Que o que van a, a facer? Pois van a facer unha respiración celular, de acordo? E para alimentarse precisan inserir en materia orgánica de outros seres vivos. É dicir, se é un consumidor primario, como un, pois pode ser un airugan, precisará comer plantas ou unha vaca ou unha ovella como consumirá tamén plantas, erva, non? Nos, que somos consumidores terciarios, pues consumimos de todo. Eh, carne, eh, plantas, peixaves, absolutamente de todo. ¿no? Bien, aquí cando falábamos dos autótrofos, que era que pasaba? Pues que eh, aproveitan a enerxía lumínica do Sol, aproveitan o dióxido de carbono, Aproveitan sales minerais e con iso realizan a fotosíntese e fabrican a súa propia materia orgánica. De acordo? Nos que faremos? E inseriremos pois materia orgánica da que sexa e por un proceso chamado respiración celular, de acordo? Nas mitocondrias das nosas células obteremos a enerxía precisa para Eh, logo eh, fabricaron a propia materia orgánica eh, Construindo eh, materia orgánica a nosa a partir do carbono dos alimentos que xerimos E eh, tamén obteremos enerxía Nese de proceso despenderemos dióxido de, de carbono como, como ben sabedes Bueno, atendendo a mobilidade que falábamos antes Evidentemente, eh, dentro dos heterótrofos hai organismos que si sí se moven Como podemos ser nos, o home ou estamantis e outros que non se movan, como pode ser, por exemplo, este fungo, ou animais que se me estaban correndo agora, como pode ser unha esponxa, que ten, son organismos sésiles, sésiles viven toda a vida, pois, eh, sobre un sustrato, de acordo? E que estudiaremos, de acordo? Sí, sin problema. Veremos máis cousas máis adiante. Bueno, entón, se dividimos aos seres vivos en reinos, temos que saber que váramoslo a facer en función de por un lado, e isto vou a facer un zoom porque é importante, en función do tipo de célula, en función do número de células, se si son unha, é dicir unicelular, eh multicelular e quen número de células, se existen, se existen tecidos especializados, se existen ou non, e tamén en función da súa nutrición. Bueno, e que grupo son estes? Bueno, por un lado, vamos a empezar polo grupo eh, dos moneras Aquí temos o grupo dos moneras eh, Estades fartos, descoitar, eh, falar deles porque é o caso das bacterias Aquí temos moneras diferentes Ainda que tamén existen unhas eh, cianobacterias que tamén pertencen a este grupo, que xa vos falei, que realizan fotosíntese, de acordo? Temos aquí o grupo dos protistas, nos cales atopamos pues, amebas, atopamos pues, organismos ciliados, pero tamén están as algas. Temos o grupo tamén dos fungos aquí, no que están os cogomelos, que coñecedes todos, pero tamén levaduras como as que producen a cervexa ou as que producen axudan a, a producir o, o, pan que consumides todos eh, pero tamén están os aspergillus, ou están os mofos esos mm, fungos pequerrechiños que se colocan eh, sobre as superficies alimentos que están estragados como ves a vedes. Mm. temos aquí tamén ao grupo das, dos vegetais, das plantas como poden ser Plantas, árbores, etc. tamén fieitos, brións, etc. E logo aquí o grupo dos animais que, Como vos sabedes, tamén é moi diverso Habendo diferentes grupos aquí Incluídos desde unha esponxa Pasando por unha estrela de mar Un tigre que tenes aquí Ou unha morena Un nudibranquio, unha araña, un decápodo. Saberemos os diferentes grupos Nos cales os subdividimos Agora vamos a ver características irais de cada un deles Ah, bueno. Eh, eso que vía antes está simplificado, simplemente que vos soa que vos soe que existen divisións un pouco máis complicadas. De feito aquí aparecen os grupos que falábamos antes, de acordo, os protistas, animais, fungos, eh plantas, de acordo. Eh, pero pero que hoxe en día se complica un poquito máis ese eh, fan máis divisións, como podedes ver aquí, é eh, que máis adiante conforme vayades avanzando en cursos posteriores, pues ides a estudar. Ben, entón, simplemente que vos soe, quen son os protistas? Perdón, disculpade, quen son os moneras? Aquí temos eh, diferentes fotografías de, de moneras, entón temos que saber que son organismos unicelulares, de acordo, formados por unha única célula, A, a célula que, a estructura celular, eh, a de una estructura procariota, ¿vale? Procariota, eso que significaba que no tenía un núcleo definido. A nutrición, va a ser autótrofa, como es el caso de estas microalgas que tenemos por aquí, pero también heterótrofa heterótrofa, pensad en muchas bacterias que se alimentan de organismos muertos o organismos vivos, como en nuestro caso cuando tenemos una infección, de acuerdo, que nos están fastidiando y e ven, y e son bacterias que se están alimentando de, de insecto heterótrofo. Eh, este tipo de organismos solo os podríamos ver en un microscopio, porque son muy pequeños, a simple vista no los podríamos ver. Eh. Eh, y bueno, pues con eso ya tenemos creo una idea bastante boa dos monedas el siguiente grupo sería dos protistas este tipo de, de organismos ya son todos eucariotas absolutamente todos eucariotas y habrá organismos unicelulares como estos que tenemos aquí que estamos viendo pues un, un paramecio estos que tenemos por aquí de acuerdo son unicelulares pero estas alguiñas que estamos viendo ya son pluricelulares, por tanto, tenemos unicelulares. Eh, Habrá también especies pluricelulares, como estas algas. Aquí en concreto estamos viendo bifurcaria bifurcata, que son algas pardas. Aquí tenemos pues, eh, ejemplares de algas verdes, etc. ¿Vale? No tienen tecidos diferenciados, os protistas. eh, que máis vos podería contar eh, pois que ah, bueno, claro, a nutrición a nutrición das algas como ben podes imaginar é autótrofa autótrofa pero a de moitos protozoos como temos aquí é unha nutrición heterótrofa vale bien Que podemos falar dos fungos? Pois, de igual xeito, ten células eucariotas, son todos eucariotas, son todos heterótrofos, heterótrofos, é dicir, que ningún fai a fotosíntese, non, vos, non mos que sabes. Unha cousa rara podría ser o líquen, pero sabes que é a simbiose entre unha alga e un fungo pero non estaría dentro do reino fungo e Eh, e outra cosa é que non forma, non existen tecidos especializados como podemos topar pues, en animais ou vegetais si sí que é certo que existen algunhas células que logo se diferencian e poden producir esporas, etcétera pero non ao nivel no que atoparemos en plantas e animais que será o que vexamos logo, de acordo? Entón, dicimos que eh, non, for, non forman verdadeiros tecidos diferenciados os fungos As plantas As plantas todas son eucariotas eh, Lembro vos unha vez máis Falamos de plantas, falamos de fieitos, falamos de brións Falamos de hepáticas, que otro grupo que está aquí, y realizan todas a fotosíntesis, por tanto son autótrofas, autótrofas, y, ¿y qué más? ¿Qué más? Ah, existen tecidos diferenciados. Bueno, así me entenderéis, ¿vale? No me cabe, tecidos diferenciados. que non serán igual de complexos en función do grupo, posto que veremos que as hepáticas son moi simples, non hai de feito eh, vasos conductores como podemos topar xilema e floema pois, pues, en plantas vasculares e logo agora pois, pues, situacións intermedias como pode ser o dos eh, fieitos e menos complicados, é dicir, máis xinxelas o dos brións. Ok? Bueno, pues con esto temos xa unha idea xeral das plantas e nos quedarían os animais. Todos, todos, todos son eucariotas. Eucariotas. Eh, están formados eh por eh por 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 células, é dicir son pluricelulares. Son dos pluricelulares. Son todos heterótrofos. Y como esa vez existen, pues, multitud de especies diferentes. Y en función del grupo, ¿no? Pues, tenemos aquí medusas, tenemos insectos, tenemos un poliqueto, que sería este caso de una, un verme mariño con patas. Tenemos aquí este cefalópodo, tenemos unas esponjas que son poríferos, tenemos peixes, tenemos aves, tenemos arácnidos, un nudibranquio que me estoy viendo por ahí, etc. ¿De acuerdo? Luego sabremos más plomido Bueno, pues con esto <coughs> penso que está bastante clara eh, A diferencia entre os cinco reinos principais Que cando avancemos máis adiante veremos que se poden dividir noutros máis Pero bueno, agora en primeiro da eso, con saber que son cinco Que son os que vimos antes Moneras, protistas, fungos, animais e visitais Cheganos, de acordo? Veña, pois logo máis